Os concellos da contorna preparan os seus actos para conmemorar o Día Internacional da Muller. En Vilagarcía, dende o CIN, presentan as actuacións que se levarán a cabo do 6 ao 13 de marzo. A primeira delas será a lectura do manifesto. A recitación correrá a cargo de Teresa Brianes, autónoma do ano. O 6 de marzo vaise dar lectura ás 12 horas, como é habitual, o manifesto que fai o Consello Local da Muller. O manifesto foi onte aprobado polo Pleno Municipal. Este ano eleximos para a súa lectura a unha muller que foi Premio Autónoma do Ano e que é veciña de Vilagarcía, que é Teresa Brianes Loroño. Ese mesmo día realizaránse outras actividades como a presentación do libro Eu son Carolina, de Javier Carballo, e a tradicional Cea de Mulleres. O día 7, nas rúas da cidade, esporase o 12º maratón fotográfico. Como é habitual, comeza no auditorio ás 10:30 da mañán, onde se van abrir os sobres cos temas cos temas que saian ali elexidos para fotografiar, e durará hasta as 19 horas cun control a mediodía no Centro Social de Vilaxoán. O día 11, no Salón García, proxectarase o filme Unha cuestión de género, co colaboración do Cine Adega. A película narra a historia de Ruth Bader, a segunda xuíza da historia no Tribunal Supremo dos Estados Unidos. As actuacións pecharánse o día 13 coa mesa de debate Mulleres con voz propia. Teñen unhas experiencias vitais potentes, invitar a todo o mundo a que vaya, que as escoite, a enriquecernos todas coas súas vivencias e co que significaba, porque son mulleres que xa teñen algunhas delas unha certa idade, o que significaba no momento no que eran xóvenes facer o que facían sendo mulleres. As protagonistas da mesa de debate serán a activista Fernando Cedrón, a mestra Paz Trigo, a atleta Pilar San Martín, a peixeira Carmen Tarrío e a mariscadora Rosa Maneiro. Dende o Concello destacaron a importancia desta actuación para seguir loitando contra a lacra da discriminación da muller. Tamén informaron que dende o Concello sairá un bus para viaxar a Verín o día 1 de marzo, onde terá lugar a manifestación galega feminista.